Europa abrirase a vindeira tempada ao tenis de mesa Monteporreiro. O club competirá na ETU Cup, o segundo torneo continental en importancia deste deporte. Hace algo menos de 23 años, este club nacía como algo totalmente sin ánimo de lucro, simplemente para enseñar un deporte a niños y niñas que necesitaban no estar en las calles. Estamos clasificados para jugar la ETU Cup, una competición muy prestigiosa y que tenemos el orgullo muy grande de llevar el nombre de Monteporreiro y de Pontevedra por todo o continente. Deste xeito, o club convertese no segundo de Pontevedra en competir a nivel europeo. Fixera o tamén o Teucro hai máis de 25 anos. É froito do traballo incansable de Nando e de outros pais e directivos do clube, de Lucho, e é posible, como dixeron todos, pois grazas á colaboración que todas as institucións creemos que teñen que ser todas, cada unha dentro das súas posibilidades, de arroupar a posibilidade de que un clube siga medrando, non? Ademais do reto deportivo, a súa participación nesta competición suporá tamén un reto económico. Case a totalidade do seu orzamento procede das administracións. Por iso están a lanzar unha campaña para buscar apoio entre a cidadanía. Colaboradores del Club Tenis de Mesa Monteporreiro por 30 euros anuales, entráis gratis a los partidos y tenéis multitud de ventajas que hemos adquirido con empresas de la ciudad de Pontevedra y de fuera, de la cual estamos súper orgullosos. A intención do tenis de mesa Monteporreiro é tamén traer o torneo á cidade. Por iso agardan poder optar a ser sede da competición durante a fase de grupos.